Benvidos todos ao quinto capítulo de Conversas. Hoxe conversaremos sobre o emprendemento. Falaremos acerca da figura do emprendedor en Galicia para coñecer cales deben ser as súas características e cales os obstáculos aos que se enfrentan nestes tempos de incertidumbre. Para iso, contaremos con Daniel Cerqueiro, emprendedor e presidente de Startup Galicia. Se te interesan todos estes temas, quédate, non olvides seguirnos nas nosas redes sociais, onde publicaremos contido diario e, sen máis preámbulos, que comece a conversa. Moi boas a todos, converseiros, e benvido Daniel a este quinto capítulo de Conversas. Gracias por estar aquí hoxe con nós. Un placer moi grande. Ben, a min sempre me gusta empezar os podcasts deixando que o entrevistado fa unha breve presentación súa para que a nosa audiencia o poida coñecer. Neste caso, ademais, creo que é necesario, porque, como eles xa saben, o podcast de hoxe sobre emprendemento, pero ti, ademais, és doutorado en Ciencias Físicas pola Universidade de Vigo, traballas en Marketing e Comunicación na tua empresa Docuten, ademais das clases de Marketing Digital, e tamén és presidente de Startup Galicia. Entonces, nada, se nos podes facer un breve resumen da tua vida para coñecerte, e tamén cal é o nexo de unión entre a física, o marketing e un pouco o emprendemento. Bueno, pois sí, eu teño unha carreira profesional peculiar, eso é evidente cando se describe. E, bueno, para empezar desde o principio, eu son coruñés, nacín no 77 en Coruña, e fun a estudiar físicas a Santiago, e a min gustaban moito as físicas, eu quería ser científico. Fixen físicas en Santiago e despois acabei a tese en Ourense, que é raro porque a fixen sobre, xa che contara, sobre modelización numérica do oleaxe. Facela en Ourense, curioso, un sitio onde non hai mar, pero bueno, ao final modelización numérica é programación e é o mesmo que teñas ao lado. De feito, facía as prácticas moitas veces en Madrid, que todavía era máis curioso, porque teñen Puertos del Estado e ali hai moito material relacionado con isto. E bueno, e como acabei nesto do emprendimento? Porque eu, a miña carreira profesional iba para ser máis un científico, un investigador, pero, bueno, dime conta que a universidade naquel momento non era, digamos, o entorno máis dinámico posible. E eu tiña gañas de facer cousas, de moverme, bueno, de crear. Ao final, eu creo que o que leva o emprendedor a emprender é gañas de crear. E bueno, pois, como sabía programar, pois empecé a programar en HTML e PHP, que eran naquele momento, bueno, as tecnoloxías que se utilizaban para facer páxinas web, e de aí surdiu a idea de montar unha empresa que facía primeiro páxinas web. Bueno, facíamos usabilidade, accesibilidade, o sea, pretendíamos facer webs dunha maneira un pouco máis complexa do que se facía, pois, isto de 2004. E monteina, foi unha compañía que se chamou Galinus, monteina en Costa da Morte, en Corcubión, pois basicamente porque a miña muller atopou traballo ali, eu empecé a visitala, iba aos fines de semana, me gustoume moito Costa da Morte, me sentí en un sitio, bueno, dixen aquí un sitio onde podo vivir e onde me apetece crear. E, bueno, así creamos Docuten e estivemos, bueno, ata o 2012, 8 anos de Docuten e de feito de Galinus, e de feito fomos ata 8 persoas, ningún era da Costa da Morte, que se viñeron a vivir ali. Aquelo sí que era un proxecto inmersivo. O teletraballo non se destilaba todavía, e estábamos todos ali, e, bueno, foron uns anos moi fermosos, e ainda que, bueno, despois acabaron porque a crisis, que foi 2008-2012, no 2012 nos tocou bastante. E, bueno, pois tiven que pechar. E a verdade, naquel momento non tiña moi claro que iba a seguir facendo, porque eu tiña a sensación de que non sabía facer nada máis que montar unha compañía. Pero tiven a sorte de que, bueno, Manuel Pano en aquel momento era o director de Abertal, unha das empresas tamén que facían webs máis antiguas de Galicia, pois me chamou para axudarlle a sedenciar a compañía, para facer de laboras comerciais, e estiven con el uns anos, que lle agradezo moito. De feito, aí montei a primeira startup na que estive metido, que foi Fotic, foi un proxecto conjuntamente con él, un proxecto de memoria fotográfica, e empecé a entender un pouco como funcionan as startups, porque fomos tamén a Vía Galicia, unha aceleradora. Bueno, empezas a meterte un pouco no mundillo, na linguaxe, empezas a coñecer xente, porque isto, ao final, é eso, é coñecer xente, persoas que che conten. Sí.
E aí no 2017 pois viñen a Docuten, tamén porque, bueno, coñecía a Brais, o CEO, e me propuxo, naquel momento era unha compañía que estaba crecendo, pero todavía era pequecha, pois darlle unha volta axudando en marketing e en ventas, e aquí estou, desde aquele momento. E digamos que ese é un pouco a miña trayectoria. Agora volvo a vivir en Coruña, e bueno, teño 2 nenos, estou casado, teño 2 nenos, eso tamén é importante. A veces só falamos da vida profesional, pero é importante que... Ao final a vida de un vai ligada á vida profesional. Eso, claro, ese é obvio. Claro. Entonces, Startup Galicia, como xurde? E sobre todo, cales son os obxectivos que persigue? Bueno, como xurde primeiro que eu este anexo, que quizáis ten sentido, porque cando montei Galinus, eso de estar na Costa da Morte e dedicarte a novas tecnoloxías, fai que por un lado, bueno, pues estás nun entorno inspirador, de alguma maneira, porque vives moi ben, pero tamén estás lonxe dos ecosistemas ou da xente que sabe desto. E entón me metín en Eganet naquel momento, que era unha asociación de empresas de internet, e empecé a estar na directiva de Ganet, pois surdiu, me propuxeron, e eso foi unha maneira de ver que as asociacións valen para algo. As asociacións, o asociacionismo empresarial, estou falando do asociacionismo empresarial, tamén outros, pero que o que coñezo eu, pois ten un valor. Aí cando ves que a xente que dedica o seu tempo nunha directiva dunha asociación o fai porque cree que a mellor maneira de xerar texido, de axudar a que outras compañías iguais pois salgan pa diante e demais. E digamos que iso foi na miña etapa de Galinus, e ao redor do 2000, creo que foi 2011, pois foi unha fusión co Cluster TIC e demais, bueno, e acabou, digamos, o que era Ganet. E despois estive metidos en cosas como a Lacon Network, que era un evento de emprendedores no que nos víamos últimos venres de cada mes para comer, beber e falar. E entón, bueno, coñecía moita xente, e creo que foi 2015, finais de 2015, principios do 16, me chamaron pois 3 persoas que naquele momento eran Alexandre Bastos, eran David Pombar e José Iglesias, xente con xa un recorrido no sector, que se plantexaba a necesidade de vertebrar máis un ecosistema que veían emerxente. É dicir, aquí, para poñer contexto, no 2015 en startups en Galicia había relativamente poucas, é dicir, non hai tanto 2015, pero nestos 7 anos, digamos que houve unha evolución do ecosistema moi grande, pero se empezaban a haber proxectos interesantes, pero a sensación que tiñan era que faltaba vertebrar, que faltaba un ente que axudase a crear ecosistema. E por eso, por eso chego a que Startup Galicia. Pois para nós Startup Galicia é unha asociación, pero realmente unha comunidade. É dicir, a asociación é a figura xurídica que ao final leva a ter o que temos agora, pero nace de que gran parte dos emprendedores tecnolóxicos galegos pois víamos a necesidade de xuntarnos máis e de facer máis actividades para primeiro coñecernos, tamén para darnos a coñecer e sobre todo para traballar para que Galicia sexa o mellor entorno posible para o emprendimento. Eso é o objetivo, é unha misión pouco concreta e ambiciosa, pero a min cando me preguntan que por que estou traballando en Startup Galicia e dedico tempo a isto, pois sempre digo porque eu quero que os meus fillos podan ou crear unha startup ou traballar nunha startup sin ter que marchar de Galicia. E iso creo que é algo que só se fai se traballamos con décadas por diante e con unha visión global, non pensando nas persoas que estamos actualmente, non pensando nas empresas que estamos actualmente, sino pensando en Galicia como país económico e vendo que cousas podemos ir facendo en cada momento para mellorar as condicións. Iso un pouco o cal é a misión. E que estivemos facendo ata agora? Pois, moitos eventos. É dicir, ao final, eu sempre digo que para que dúas persoas traballen xuntas, primeiro se teñen que coñecer. Parece unha obviedade, pero hai que xerar espacios de encontro, tanto virtuais como presenciais, para a xente. De feito, pois, por exemplo, nos DEI, que un evento que organizamos periódicamente, pois é un momento no que a comunidade se ve e de aí surden cousas. Temos o orgullo de que en algúns DEIs hai unha empresa como Arengu, por exemplo, os seus fundadores se coñeceron en un evento destes. Bueno, é un exemplo de para que vale
para que vale todo isto. Se creou o Furancho, que un canle de Slack, que aparte invito a calquera que lle interese este mundo que se meta, se busca o Furancho en Slack, que é unha canla aberta, onde está gran parte, hai 1000 e pico persoas e gran parte dos emprendedores, e se produce moita conversa, moita dúbida relacionada con as TIC, desde necesito un abogado que me axude con isto, ata estou mirando como contratar a alguén deste perfil. É dicir, é como un foro, non? Onde emprendedores pues, que estén empezando ou que xa empezaron poden preguntar a calquera duda que teñan, non? Sí, algo así. Os Slack, sí, a xente que non coñece a ferramenta, é unha ferramenta que te permite facer conversas un a un e tamén en grupo e demais, é moi flexible. Vale. E o Furancho o que pretende é poñer en contacto os emprendedores para que a partir de aí pase o que pase. Hai canles específicas que falan novas do ecosistema, pois evidentemente hai xente que sube noticias sobre o que está pasando. E tamén hai unhas partes específicas, a veces se crean canles para falar sobre proveedores de non sei que, e a xente que lle interesa eso fala. Pero tamén para que te dé a pé dunha maneira pouco formal a preguntarlle a alguén que crees que pode ter coñecemento sobre algo e que non haxa barreiras físicas, nin de estatus, nin de xerarquía, procuramos ser moi horizontais e bueno, pues creo que o Slack é unha cousa fermosa que está funcionando moi ben. E, por exemplo, e xa por non ser máis exhaustivo, tamén temos un mapa de startups, por exemplo. A intención tamén é visualizar non só internamente, sino externamente a capacidade que ten o ecosistema en Galicia. Sí, de feito eu, porque xa así boca a xente pregunta que che quería facer, estaba mirando o mapa de startups, e sei que a verdade como que moitas startups, sobre todo obviamente en Galicia, pues como que se centran na zona de Coruña, na zona de Pontevedra, e igual moito menos na zona de Lugo, na zona de Ourense. Entonces eso, a que se pode deber? Eu creo que a propia estructura económica do país, o eixo atlántico é onde está casi toda a poboación, onde está casi toda a industria, as empresas grandes, e no fondo as startups en xeral somos empresas que traballamos para outras empresas, en moitos casos, ou para consumidor final, pero soen sair nos sitios onde hai cliente. E tamén porque cada vez máis poboación, digamos que ten estudios superiores, vive nas grandes cidades do eixo atlántico. É así, e no fondo as startups soen sair dese tipo de poboación. De feito, nos creemos, e isto falamos con todo o mundo que está involucrado, que hai que facer accións para intentar pois que as provincias interiores teñan máis presencia. Porque é unha boa maneira tamén de fixar territorio. É o que decía, nós cando vimos en Corcubión éramos capaces de dar de comer 8 persoas que eran cartos que viñan de fora da bisbarra e se gastaban ali. Sí. Bueno, pois eso é a maneira de fixar poboación. Pois eu creo que eso se pode trasladar a moito entorno rural de Galicia. Pero hai que facer medidas específicas porque a tendencia natural é a que todos esteamos en Coruña, Vigo, Pontevedra, Santiago. Esa é a tendencia natural do país. Ademais, que se faz emprendes ou traballas no sector tecnolóxico, te permite esa mobilidade igual a zonas de Galicia, por exemplo, cara a zona de Ourense ou zonas máis rurales, onde podes tamén desenvolver a tua empresa. Entón sí que estaría ben implementar algunha desas medidas. E crees que en Galicia podemos tamén estar avanzando moito e dixéndonos moito cara ao sector do turismo e dos servicios? Porque tamén é unha cousa que cada estaba vendo o mapa das startups, pois tamén non sei, pois levoume un pouco a pensar eso. Xa, vamos a ver. Isto é unha reflexión que trascende tamén o tema tecnolóxico, pero para min ser un país de servizos ten moito risco. É dicir, para min fai falta industria. E agora mesmo a industria máis lixeira, pero que pode dar beneficio, é a industria tecnolóxica. É dicir, unha das ventajas da tecnoloxía é que para empezar un negocio tecnolóxico de primeiras, que isto con moitos matices, non require as inversións, os equipamentos que require un negocio industrial tradicional. É dicir, eu digo, cando montamos Galinus tiñamos 4 ordenadores e alquilamos unha oficina e con eso tiramos e empezamos a crear riqueza. Que eso non quere decir que se te montas unha startup con un objetivo ambicioso non teñas que buscar investimentos e teñas que gastar cartos. Pero digamos que non fai falta, por exemplo, non fai falta chan industrial. Un exemplo moi claro da diferencia de antes. Antes o problema era, é que en Galicia non hai industria, vamos a crear polígonos industriais. Bueno,
agora o problema non é o espacio. De feito, hai que pensar que a tendencia máis clara que hai no sector tecnolóxico é o traballo como mínimo híbrido, cando moito está deslocalizado, é dicir, a oficina física perdeu a súa preponderancia nas compañías. Non quero dicir que non deixe de haber oficinas físicas e non teña un valor, pero xa non é o centro dunha compañía de servicios tecnolóxicos. E, por tanto, eso fai que o importante non sexa o chan industrial, sino que teñamos as condicións adecuadas para que a xente queira vivir aquí. É dicir, incluso non é tan importante, non só é importante as empresas que se podan asentar aquí, sino os profesionais que, aunque traballen para empresas de fora, vivan aquí. E isto creo que o traballador nómada é algo, unha tendencia que vai a cambiar completamente a forma na que se relacionan os espazos e o traballo. Hai moita xente agora mesmo en Galicia traballando para empresas de fora, vivindo en calquer parte do país. Porque, basicamente, necesita unha conexión a internet e con eso xa está. E eso creo que, tendo ademais en conta a tendencia do cambio climático, que desgraciadamente vai a facer moitas partes de España moi difíciles de vivir, e se algunha parte vai a quedar mellor, vai a ser a Cordillera Cantábrica, no norte, pois vai a facer que sexamos unha zona moi atractiva para vivir, por moitas cousas, por calidade de vida, por gastronomía, por todo. E, bueno, pois atraer ese traballador nómada, tanto galego ou non, para que este aquí, aunque en algún momento traballa para fora, outro traballará para aquí, eso tamén é crear ecosistema, tamén é crear riqueza, e algo no que creo que se debe poñer foco. O sea, crees que deberíamos pues como buscar medidas ou implantar medidas para atraer o talento cara a Galicia, non? Bueno, primeiro o talento galego que se quede en Galicia e despois tamén atraer talento de fora para a nosa comunidade, non? Sí, creo que sí. Comunidade. Sí, creo que, é dicir, hai exemplos, por exemplo, o meu compañeiro José Iglesias sempre o conta porque ele traballa para Techstars, que é unha compañía que comprou Google, que naceu en Boulder, que é un sitio de Colorado que se centrou en vamos a traer talento tecnolóxico para que aquí pasen cousas. É unha cidade de 100 e pico mil habitantes, non é moito máis grande, e ten a densidade de startups máis grande do mundo. E basicamente é un sitio onde se vive moi ben, onde poñen moitas facilidades. E cando digo facilidades por exemplo, que si unha persoa xa da miña idade, de 40 e pico anos con fillos, se quere cambiar de cidade, pois unha cousa que lle importa é que lle expliquen como pode cambiar de colexo, como pode conseguir un colexo ali. Bueno, pois, é dicir, que houbera unha oficina nunha cidade galega que se encargara de axudar a xente a eso, pois xa faría que isto fora máis atractivo que outros sitios. E estou falando dunha cousa moi concreta, pero que ao final é eso que busca, ou que haxa oferta, pois, a Coruña agora se está convertindo nunha cidade moi atractiva para a xente quizás máis xoven que a min, porque ten actividade, ten unha boa gastronomía, a hostelería creceu moito desde a última época en Inditex, unha cidade con moita vida, hai espectáculos, pasan cousas. Bueno, pois hai moita xente que pode escoller vivir en outros sitios e di, bueno, pois Coruña, que me dá unha facilidade de tamaño de que non teño que desplazarme moito, pero ademais me dá unha calidad de vida case de cidade grande, me vou a vivir para aí. Pois agora mesmo iso tan importante para min que outras cuestiones económicas para atraer talento. Entonces, con isto, xa che podo preguntar tamén se crees que pois pode ser que sexa España pois sexa un país que dificulte o emprendemento ou crees que é fácil montar a túa startup? Porque eu hoxe estuve mirando, a verdade, informándome un pouco sobre isto e vea que, bueno, non falo correctamente de Galicia, pero bueno, o vin que o informe era sobre España, que ao final tamén está Galicia, claramente, e que decía que España se encontraba pois entre os 190 países que analizaron, España se encontraba no número 86 en canto ao tempo que se tardaba pois, en montar unha startup. Creo que era un tal de 12 días ou así. Entón, crees que, bueno, até pode xa non polo falar a cuota de autónomos, a nivel de impuestos, que tamén pois, está moi ao debate. Crees que é difícil emprender en España? Ou crees que se ti te propós, pois non é tan complicado como se pode ver a través da prensa? A miña sensación é que non é fácil para alguén que o faga por primeira vez e non teña apoio. É dicir, e creo que iso é un problema porque a veces se perde a enerxía dos neófitos. Porque ao final emprender ten un punto de inconsciencia. Isto como ter fillos.
ao final tes fillos porque non sabes moitas veces o que vai pasar despois e as gañas que tes, pois xa, e cando os tes xa está. Bueno, pois emprender é unha parte de inconsciencia, porque se eres consciente de todo o que pode pasar malo, pois o normal é que non te movas. E esa inconsciencia se ten cando se xoven. E claro, si en ese momento, por cuestións puramente formais, por trámites e demais, te dificultan eso, pois non axuda nada. E a miña sensación é que eso todavía, ainda así, desde que eu creí a primeira compañía en 2004 ata agora, creo que mellorou moito a administración e según vin eu, sí. Traballar neso. A evolución é grande, pero ainda así fai falla. E de feito, por exemplo, sei que aquí en Galicia se está intentando traballar por parte da Xunta en crear un portal único de emprendimento onde se axude, por exemplo, esos trámites, e creo que ese é o camiño hacia onde debemos ir, pero creo que tamén que non é só para o emprendemento. A tendencia do país é a que en Galicia, en España, en a administración, pois ten os seus ritmos. Eso é bon e malo según para que sexa. Sí, creo que tamén, obviamente, disminuir a burocracia un pouco que hai, todos estes trámites tamén axudaría, non? Sí, claro. Eu, por un lado, vexo que hai un avance nas axudas e no foco que se pon no emprendedor como valor e intentar promocionalo, pero por outra parte puramente administrativa todavía ten cosas que mellorar. A parte administrativa agora máis ou menos xa falamos dela, pero tamén un pouco falar da parte máis social, non? Vamos agora a falar un pouco das novas xeracións pois que hai pois en Galicia. Se crees que siguen tendo ese interés por emprender e por levar a súa idea a cabo, ou ti observas máis que o mundo de emprender cada vez como que hai un colectivo menor de, sobre todo falando de novas xeracións que intenten acceder ao emprendemento? Xa, bueno, a min cóstame xulgar a xente xoven porque me parece que aquí el abuelo va a decir si a xente xoven quere ou non quere. É dicir, a miña sensación, bueno, por un lado teño unha sensación de que deixamos un mundo tan complexo que quitamos un certo grado de ilusión ás xeracións xoves. E isto non me refiro só ao emprendemento, sino quizáis a unha sensación de crisis continua que estamos nela, non? A sensación de que o mellor que pode pasar é que nos quedemos como estamos, non progreso. E iso é algo malo para a humanidade. Cando a humanidade perde a sensación de progreso, é moi difícil que a xente teña ganas de prosperar. O que fai a xente busca non empatar, non perder. E cando buscas empatar, non buscas montar unha gran cousa. Entón, creo que eso influe psicolóxicamente na situación actual do emprendemento. Eso é a miña sensación. Despois, creo que por un lado é a xeración que ten, por un lado, as cousas máis fáciles. Digo fáciles en sentido que tes accesible información, accesible ás persoas, o mundo, digamos, que está máis a tu alcance. É dicir, parece que habla de abueletes, pero hai 25 anos prácticamente non había internet e decir, si non estabas nos sitios onde pasaban cousas, non había nada que facer. Eso é así. O sea, ou estabas onde pasaban as cousas ou non tiñas posibilidade. Agora, un pode ter unha startup en Camariñas e ter un partner en Seattle. E vivir, te arreglarás, pero podes facelo e traballar en eso. Sí que hai unhas posibilidades que antes non existían, vale? Por outro lado, creo que bueno, isto depende dos ciclos económicos. Hai os 2 últimos anos, 2-3 últimos anos foron maravillosos para o emprendemento tecnolóxico porque había moitos cartos no mercado, digamos que os inversores non sabían onde meter os cartos, non había sector refuxio e moitos se metían en fondos tecnolóxicos, entonces era máis fácil arrancar unha startup que agora estamos nunha época outra vez recesiva e seguramente pasaremos un tempo, como mínimo uns meses, no que a financiación sea máis complexa, pero eso é consultural, eso é o momento actual, un ciclo. E despois está claro cales son os valores que se transmiten da sociedade e sí que teño a sensación de que nos últimos 20 anos se dignificou socialmente a figura do emprendedor. Eso sí que teño a sensación. De que agora se fala máis. O que pasa que, bueno, a veces temos a figura do emprendedor de Elon Musk, ¿no? Que casi unha caricatura para ben e para mal, non me meto con él, pero é dicir, son entes que non se parecen. Pero sí que teño a sensación de que hasta en Galicia, en España, se está valorando
o que antes parecían figuras moi extrañas. Entón, bueno, non sabería contestarche con un sí ou con un non, pero eu sobre todo creo que deberían, porque o sea, deberían emprender. E isto creo que falei contigo, Iván, eu non creo que todo o mundo debe emprender, porque emprender hai que poder. E poder significa ter a capacidade de fracasar e que non pase nada na túa vida. E non te quedes estancado e non debas unha cantidade que non podas devolver, non te empantanes. Entón, ti se tes 2 fillos e tes que ingresar todos os meses, pois ao mellor non podes emprender. Claro. E tampouco psicolóxicamente é tan fácil como certas cousas, é así. Pero creo que a maneira de sacar unha economía adiante, unha economía que en parte caduca como a nosa, porque a reconversión industrial foi o que foi, perdimos gran parte da industria, vemos Alcoa, vemos un pouco máis atrás os astilleros e todo eso, é que a xente soben non só que innove, sino que cree riqueza a través do coñecemento que obtén nas universidades e noutros sitios, porque se algo temos de sorte en Galicia que temos 3 universidades. Temos mocidade ben formada, temos unha historia de emprendimento moito máis grande do que a xente cree, porque ao final quen non coñece un tío avó ou unha persoa maior que se fixo albañil e se fixo el emprendedor e con unha furgoneta e tal, e fixo unha empresa pa diante, ou que se chamou toda a vida minifundio, que no fondo era un emprendimento rural, porque o minifundio é un emprendimento rural. Eu teño o meu sitio coas miñas vacas, coas miñas galiñas, e intento salir adiante con eso. É dicir, eso o temos nos genes, e xa non me vou e xa non falo da Mancio Ortega, dese tipo de cousas, porque, bueno, eso é outra cuestión. Eso temos nos genes. Por tanto, eu creo que un país que ten nos genes o emprendimento, un país que ten xente xoven ben formada e un país no que se vive ben. E con esas 3 circunstancias deberíamos ter a capacidade de sobre todo, de mostrar aos xoves que é unha salida. Non digo que sexa única, pero que é unha salida. E unha salida que ten un retorno persoal brutal. Que eso é outra cousa que creo que é moi relevante. Un cando emprende... Eu, cando montei a empresa, tiña 27 anos, no 2004, 26, 27 anos, e eu no primeiro ano que montei a empresa madurei máis como persoa que nos anteriores 15. O sea, madurei como... Claro, cal foi a túa experiencia nese primer contacto co mundo de emprender e tal? Supoño que tamén, se a nivel de contactos, estás a empezar a falar con moita xente, supoño, eso tamén che abriu portas a conocer moitas cousas, non? Sí, eu recordo como unha época dura. Dura personalmente para a xente que non monta o seu propio proxecto de cero, creo que non se dá conta do complicado que é a folla en blanco. E a folla en blanco, digo, diaria. É dicir, ti cando non tes casi nada te levantas pola mañán e tes que decidir que vou a facer hoxe. Sí. E que vou a facer hoxe podes facer un número enorme de cousas, desde facer un trámite coa administración, porque vas a ter que facer trámites, empezar a falar cos meus primeiros clientes, intentar aprender unha tecnoloxía para non sei que, é dicir, intentar dar orde a eso e ter unha línea para que a medio plazo isto de algún fruto non é unha obviedade. Estamos demasiado acostumados a que nos marquen o camiño e además cando alguén vende unha formación de formación normal, pois ti cando estás no colexo, depois na universidade e demais, ao principio sabes perfectamente cales son os pasos que tes que dar para ter éxito no que estás facendo. Eso cambia completamente cando tes un proxecto propio. E entón eso te fai enfrentarte a ti mesmo. É dicir, a ti mesmo porque tes que ter unha razón pola mañán para levantarte, para poñerte delante de un escritorio e decir si son capaz ou non de ter as agallas de sair adiante. Sí. E sair adiante é un concepto moi amplio. E creo que eso é incrível. O sea... Eu creo que tamén é un proceso de tens que ter tío esforzo personal e de verdade te ten que gustar isto. Porque eu, por exemplo, teño 22 anos, a verdade que non levei ningún proxecto adiante. Podemos decir que este podcast que estou agora facendo ca Universidade de Vigo é un proxecto. É un primer proxecto. Pero xa, por exemplo, ti tens que ser capaz de... Eu, por exemplo, estou en vacacións, porque agora vou empezar o máster e acabei a universidade este ano, e tengo este mes de vacacións, e tamén tens que levantar, por exemplo, pola mañá, porque sabes que por tarde tens que ir á playa, tens que facer cosas, tamén queres un pouco de vacacións, e tens que levantarte como horario e decir, vale, teño que levantarme esta mañán, e eu, porque é totalmente voluntario, eu non vou a ganar nada con isto, nin
fago, a verdad, pola única ambición e interés de ter un pouco este primer contacto con o mundo do emprendimento e de ver como realmente é un primer contacto. Así que estás que te notar pola mañá e decir, vale, hoxe, de forma voluntaria, pois eu teño que aprender a contactar ca xente, esperarme nós, que eso xa contactei con moita xente para facer o podcast, me dixo que non, outra xente non me respondía, tens que leválo, é así. É sempre pensar como novas ideas, a ver como podo editar os vídeos, como podo aprender a programar, digo a programar, pois a editar, a ver como podo estructurar o podcast, como podo contactar con eles, verte moitos vídeos, informarte. Entón, que eu creo que é eso, é un proceso no cal te tens que lanzar a facer moitas cousas que igual, pois, nunca as fixeches e che poden dar un pouco de medo. Mira, exactamente está describindo porque nos procesos de selección, e eu contrato moita xente e vi moitos procesos de selección, valoro máis proxectos que alguén sacar adiante un proxecto persoal deste estilo que o seu currículum académico. Porque, é dicir, bueno, tamén ter rematado unha carreira me dá un valor, que é que unha persoa é capaz de facer un traballo a medio plazo e leválo a cabo e cumplir unha serie de exames e, bueno, pero un proxecto como que estás dicindo exactamente o mesmo que montar unha empresa. Despois está a cuestión de que sea rentable e de que seamos capaces de monetizarlo, pero no fondo, primeiro, falaches de comerse moitos nós, eso tamén é algo que hai que aprender, o ego... O ego ten que estar moi baixo porque se o tes moi alto cando empezas a emprender, as veces que te van a decir que non e te van a negar e vas a sentirte a veces humillado, pois é duro, pero se o sabes utilizar é potentísimo porque vas a aprender moitísimo, dos nos aprende moito máis que dos sis porque ao final te doe máis e tiras. Tamén estás falando de facer un traballo a medio plazo, planificado, con pasos... que eso no fondo é fundamental para calquer traballo que vayas a facer despois. A mí me dá moita máis información eso que unha nota. Porque eso que me di bueno, pues esta persoa durante un tempo foi capaz de levar a cabo un proxecto con unos pasos, planificando, facendo acción sin tener un retorno directo, que é difícil agora. É dicir, vivimos en un mundo no que os retornos suelen ser moi directos e as grandes cousas se consiguen a medio plazo. Eso é así. As grandes cousas na vida se consiguen traballando durante un tempo sin ver nada. E isto non é poñer aí un mensaxiño que te salga algo, non pasa eso. E na vida pasa eso. Entón, ti este proxecto vas a ver o valor cando leves non sei canto tempo facendo e vas a decir, carai. Bueno, pois, esa ensinanza non a pode dar máis alá que emprender. E para min, o que estás facendo é emprender. Emprender non é solo... Primeiro, emprender non é solo unha actividade empresarial. Por exemplo, eu creo que emprenden moito as ONGs, as emprendedoras. Esta Galicia, no fondo... pois era unha iniciativa de propio emprendemento porque cando o creamos non tíamos claro o que queríamos era unha misión, pero non tíamos claro que pasos íbamos a dar. Bueno, pois eso en sí mesmo tamén é unha dinámica. Por tanto, creo que dá unha riqueza persoal tremenda. Sí, xa che digo, a min con isto de o podcast, unha das cousas que me axudou foi primeiro a aprender a facer como unha breve estrutura, facerme como unha tabla de pasos que facer para como contactar, como gravar, como facer o podcast e todo. Entón, é algo que igual na universidade pues non chegas a aprender, pero unha vez te metes nesto hai un momento cando empezas como que tes 1000 cousas e estás facendo 1000 cousas diferentes ao mesmo tempo e dis, non, teño que facerme unha estrutura para saber que primeiro fago isto, despois vai isto, despois vai isto, despois vai isto. Ademais, por exemplo... Priorizar, exactamente. Sí. Ahora vivimos en unha economía de abundancia. É dicir, o que cambiou, ainda que agora falen de que vamos outra vez á escaseza, pero desde o punto de vista da información e das posibilidades non é así. Por exemplo, falas con calquer profesional que lle vaya medianamente ben na vida e ten máis cousas que facer que tempo para facelas. É así, o sea, tes moitas posibilidades e tes cousas que se abren posibilidades. Unha ferramenta básica mental e ter a capacidade de priorizar e decidir isto sí que é relevante para a miña misión e isto non é relevante para a miña misión. E que iso se aprende coa práctica. Sí, eu creo que isto tamén, non sei que opinas ti, pero creo que tamén un pouco depende da visión que temos ahora tamén, sobre todo as novas generacións, que é unha visión cortoplacista.